Vimos de ter unha reunión coa Fundación Catedral, que é a encargada de executar a rehabilitación integral da Catedral de Santiago de Compostela. As obras de rehabilitación están todas en execución, só falta unha por licitar, pero unha obra que é a Torre da Vera dunha entidade pois cativa. Están avanzando a un ritmo positivo, obviamente cos retrasos derivados da situación actual e tamén con algunha limitación vencellada por unha parte aos suministros e por outra as distancias de seguridade, pero temos a esperanza de que a rehabilitación este completa para o inicio do Xacobeo 21. Obviamente, a prudencia necesaria por se hai algún tipo de retraso derivado pois das diferentes restriccións que se poden ir implementando nos ritmos de traballo. Pero contamos que así sexa e tamén vimos de asinar un convenio, vimos de ratificar un convenio onde a Xunta aporta 0,7 millóns de euros para rematar unha serie de accións, de intervencións que entendemos son necesarias para que a catedral este en perfecto uso e en perfecto estado de revista por ano 21.